Pregunta entón ten a palabra a señora Lucachao. Grazas, presidente. Agradecer a flexibilidade neste caso. Bo día a todas e a todos. Hoxe, a pregunta que hoxe nos ocupa trata sobre un asunto que consideramos fundamental: respectar a soberanía do Sáhara. Que os acordos pesqueiros asinados entre a Unión Europea e Marrocos non agredan a soberanía do Sáhara, como ten acontecido. Asunto, como saben, os propios tribunais europeos se teñen pronunciado, xa sen que recibirán a atención ou o respeto esperado. Aínda que a cronoloxía dos feitos é ben coñecida, permítanme que volva de novo sobre ela para enmarcar a cuestión e indicar o punto no que nos atopamos, no que cabe entender a pregunta de hoxe. No ano 2013, o Parlamento Europeo pronunciouse a favor dun controvertido acordo pesqueiro firmado pola Unión Europea e Marrocos. A validez do pacto foi cuestionada en de primeiro momento porque a súa aplicación afecta aos territorios anexionados do Sáhara Occidental, polo que asume de facto que forman parte do Reino de Marrocos. Sen embargo, o pobo saharaui non foi consultado sobre o tema, nin, por suposto, moito menos consentiu nada a tal extremo. Así o subliñou o abogado xeral do Tribunal de Xustiza da Unión Europea, Melchior Watlett, que foi responsable de atender unha consulta dun tribunal británico relativa á demanda da Western Sahara Campaign. Dito abogado concluiu que o pacto firmado entre a Unión Europea e Marrocos non era válido, porque nin respectaba o dereito do Sáhara Occidental á autodeterminación, nin garantía que a explotación dos recursos naturais reportase beneficios ao pobo saharaui. Así mesmo, o abogado subliñou que a meirande parte da explotación pesqueira prevista polo acordo entre a Unión Europea e Marrocos pertence ás augas do Sáhara Occidental. As capturas desas augas supoñen máis do 90% do total da explotación. O acordo pesqueiro incorreu, polo tanto, no incumprimento da obriga de respectar o dereito do pobo saharaui á libre determinación, tal e como indicou a sentenza ditada no mes de febreiro polo Tribunal de Xustiza da Unión Europea, que defende que, como dicía, o acordo entre a Unión Europea e Marrocos non pode ser aplicado ás augas adxacentes ao Sáhara Occidental por ser eles os soberanos sobre estes recursos. O 16 de abril do presente mes, a ministra de Agricultura e Pesca, Isabel García Tejerina, asegurou que o novo acordo entre a Unión Europea e Marrocos respectará a sentenza do Tribunal de Xustiza Europeo. Non obstante, a ministra non indicou como se vai adaptar a sentenza ao novo acordo, un detalle que consideramos moi relevante, tendo en conta que Marrocos xa advertiu que non pensa asinar ningún acordo coa Unión Europea que non inclúa o Sáhara Occidental. Sen ter este asunto pechado, non entendemos como a ministra pode afirmar con tanta contundencia que o novo acordo estará asinado antes de que remate o actual, que, como sabe, remata o día 14 de xullo. A ministra tampouco indicou cando van comezar as negociacións cos lexítimos representantes do pobo saharaui, nin que se pensa facer para garantir que as empresas e traballadores continuarán faenando no banco pesqueiro do Sáhara Occidental, un asunto que, pola súa trascendencia, non admite máis demora. Nese senso, consideramos urxente comezar a traballar nunha proposta que favoreza os intereses socioeconómicos tanto dos barcos galegos como, por suposto, dos dereitos do pobo saharaui. O pasado 16 de abril, os ministros da Pesca da Unión Europea aprobaron comezar as negociacións co Reino de Marrocos para acordar ese necesario novo pacto pesqueiro. Todos os Estados membros votaron a favor, excepto o Reino Unido e Suecia, que se abstiveron. Por unha cuestión de coherencia respecto político, as negociacións co Sáhara Occidental terían que estar producíndose xa nestes mesmos momentos. Sentarse a negociar con Marrocos que se nega a respectar o dereito á libre autodeterminación do pobo saharaui e non facelo cos representantes do pobo saharaui é para nós inaceptable, tanto dende o punto de vista político como dende logo dende o punto de vista do respecto aos dereitos humanos. Por todo iso, preguntamos: que vai facer o Goberno galego para que de xeito inmediato se respecte a decisión do Tribunal de Xustiza da Unión Europea, se comece unha negociación cos lexítimos representantes do pobo saharaui e así melloren as condicións socioeconómicas deste acordo? E que información ten a Xunta do estado actual das negociacións pesqueiras con Marrocos e o Sáhara Occidental que tanto afectan os intereses da nosa flota? Máis nada polo de agora.